Ola, pois moi bo día. A verdade é que na administración municipal moitas veces eu creo que hai unha sensación por parte da veciñanza que entendemos perfectamente de que se elaboran moitísimos plans, normas, que se fan moitas convocatorias e moitas veces algunhas destas cuestións son máis propaganda que feitos. Nos vímolo denunciando a respecto de distintas cuestións neste Concello de Santiago e hoxe queremos traer outra nova, que tamén ten que ver con iso de realización de plans sobre plans e que logo ao final detrás diso hai moi pouca avaliación, moi pouco nivel de cumprimento, moi pouca mellora no nivel que debería de ser. E referímonos concretamente aos plans de igualdade. A nos preocúpanos de maneira moi especial que nesta crise económica as mulleres sufran moito a precariedade laboral, os despedimentos, o paro, a temporalidade, a curta duración dos contratos, as diferenzas salariais. Preocúpanos moito unha cuestión que ademais se pode reflectir, se pode ver nos propios datos. En Santiago de Compostela hai 3.463 mulleres e 2.944 homes registrados no paro en decembro de 2020, unha cantidade moi superior a decembro de 2019, 2.977 mulleres e 2.394 homes nese momento. Pero a nivel galego tamén hai unha taxa de temporalidade no emprego das mulleres que xa se situaba en 2019 no 27,5%, máis de 2 puntos por riba que a masculina, e o 77% dos traballos da xornada parcial son realizados por mulleres. E tamén temos a outra cara, que a pobreza é feminina. Sabemos que en Santiago había bastante tamén comentarios a respecto de como na época do confinamento saiu á luz moitísimo traballo oculto, traballo sumerxido, e onde dese traballo oculto e sumerxido de persoas que non tiñan recursos e que o Concello intentou de alguma maneira axudar, había unha porcentaxe moi importante de mulleres. Por tanto, estáse aínda incrementando máis esa feminización da pobreza de que sempre falamos, e son datos que a Rede Galega contra a Pobreza ano tras ano que nos ofrece. En 2019 eran o 24,4% das mulleres que estaban en risco de pobreza ou de exclusión social, máis de 4 puntos por riba que no caso dos homes. E son unhas cifras que creemos que poden ser peores. É por iso que entendemos que son horas de facer a avaliación do cuarto plan de igualdade que houve deste Concello de Santiago, un plan que estaba previsto que estivese en funcionamento nos anos 2017 e 2020, por lo tanto que caducou, que acaba de caducar xa, e hai que facer esa avaliación e ese seguimento que está tamén incluído como proposta dentro do propio plan e que non se fixo até o momento. Por que o poñemos en riba da mesa como unha prioridade política nestes momentos? Primeiro, porque nos preocupa as consecuencias que puido ter para as mulleres toda esta crise económica que puido ter e que vai continuar tendo. Segundo, porque no que foi a avaliación do terceiro plan, cando se avaliou o terceiro plan, xa se poñía en riba da mesa que o grau de cumprimento tivera un nivel medio-baixo de implementación, pero as medidas con menor desenvolvemento xustamente correspondían ás esferas laboral. Xustamente sabemos que aí, nese ámbito, no ámbito do emprego, da formación, das posibilidades de ter acceso á igualdade salarial e a combater a precariedade laboral, é un dos lugares onde é máis difícil traballar. Claro, as medidas que tiveran un maior grau de execución foran as referidas ás esferas sociocomunitarias e de cooperación institucional. Por tanto, preocúpanos que non se saiba nestes momentos, non sabemos en que medida este goberno ten previsto xa realizar esa avaliación dese plan, dese cuarto plan de igualdade, que ia do ano 2017 a 2020, queremos ter esa avaliación en riba da mesa, saber que tipo de medidas sí que se implementaron, cales non, e ter unha descripción fiel da realidade do Concello a ese nivel de igualdade, que se conseguiu e que non, despois de sucesivos plans de igualdade que deberán dar lugar, como é lóxico, a concretar un quinto plan de igualdade
que debería de estar feito. Claro, o problema está que cando tardamos tanto tempo, a estas alturas, pois ese quinto plan de igualdade que debería de ir entre o ano 2021 e 2024, nestas alturas non está nin comezado, porque, como xa digo, esa comisión mesmo de seguimento e avaliación do plan anterior non se reuniu, desde logo non se reuniu para nada nos últimos 2 anos, era preceptivo, non? Que se reunise e que houvese ademais representación de todas as forzas que formamos parte da corporación. É por iso que imos presentar unha iniciativa no seguinte pleno para que esa elaboración do Plan de Igualdade 2021-2024 non sexa rutineira, non se faga como sempre, senón que teña en conta esta situación económica de crise especial que temos no ámbito feminino, e que todo iso signifique que haxa unha traslación de perspectiva de xénero nos orzamentos municipais, que os orzamentos municipais que o Goberno de Santiago di que vai poñer en riba da mesa para poder falar deles pois a partir de finais de xaneiro, que teñan en conta esa perspectiva de xénero, ademais de, por suposto, incluir unha cantidade importante de dotación para este plan de igualdade, porque justamente esa falta de dotación orzamentaria era unha das cuestións que nós víamos como problemática no plan anterior, onde, pois, en principio, falábase de que había esa transversalidade das distintas áreas implicadas dentro do organigrama municipal, pero era un pouco pola boa vontade de concelleiros e concelleiras responsáveis de cada área que se colaboraba na elaboración e no desenvolvemento das medidas que había no plan. Para nós iso non é suficiente, é preciso que haxa pois, unha dotación específica para ese quinto plan de igualdade, é preciso que iso parta dunha avaliación de que aconteceu no cuarto plan de igualdade do seu nivel de cumprimento, se ese informe xa está feito, que se dé a coñecer, desde logo nós non o coñecemos nin soubemos del, é exactamente igual o que hai que facer é nestes próximos orzamentos non nos podemos permitir o luxo de que non sexan feitos con previsión do impacto de xénero, que cuestións, esas medidas, todas e cada unha das medidas, das propostas, dos investimentos, dos apartados que aparezan no orzamento municipal deben recoller pois, ese fomento da igualdade ou ese impacto de xénero que poden ter. Entón, esas eran as cuestións que queríamos trasladarvos hoxe, esa iniciativa no pleno para o pleno, pero para coñecer xa cal é a avaliación do cuarto plan de igualdade, insisto, houve un primeiro anos 2001-2004, houve un segundo anos 2005-2008, houve un terceiro anos 2009 e 2011 que foi prorrogado até 2014 e houve un cuarto 2017-2020. O que queremos é que estes plans non sexan plans moitas veces que son declaracións de boas vontades, declaracións de boas intencións, moitísimas medidas e onde non aparezan priorizadas e que realmente que se elabore un quinto plan de igualdade tendo en conta prioridades. Para nós, nestes momentos, para o Bloque Nacionalista Galego, a prioridade fundamental é atender as medidas laborais, atender justamente ao fomento do emprego de calidade e a combater a fenda justamente salarial e a precariedade laboral para as mulleres do Concello de Santiago. En esa perspectiva é a que traballaremos, por suposto, co grupo de goberno e con todos os grupos da corporación e coas asociacións feministas que no Concello levan tempo tamén traballando arreo para conseguir estes obxectivos, para poder termos ese quinto plan de igualdade que sexa xa non ese papel mollado que moitas veces imos pasando ano tras ano é sobre o que o máis importante, non hai avaliación. É un pouco, eu creo que o mesmo resumo que decimos moitas veces cos orzamentos municipais. Claro, dice moito, hai un papel moi importante e moi bonito, pero entre o que din os orzamentos e o grau de execución e o que logo se fai, hai unha diferenza tan grande que lle resta credibilidade. Exactamente o mesmo pasa de maneira máis acentuada aínda cos plans de igualdade. Entón, xa é hora de que isto non sexa así e de que haxa un punto de aparte e un plan de igualdade que realmente sexa realista, que se adecue a este contexto de crise económica nestes momentos e que combata esa precariedade laboral, eses problemas estruturais no que se refire sobre todo ao mundo do traballo no caso das mulleres. E non sei se tedes algunha pregunta. Sí, no caso, no contexto normal,
a traballo, a precariedade laboral que non vivendo de moito tempo atrás, nun contexto como este, no que hai destrucción de traballo, non só para mulleres, non para mulleres e para homes, este reto, esta prioridade, digamos, que convertese en algo moitísimo máis complicado. Sí, aínda que sexa complicado, nos pensamos que hai posibilidades, que o Concello de Santiago ten recursos económicos, que ten posibilidades de colaboración con outras administracións e que, sobre todo, que do que se trata é de marcar prioridades políticas. Isto é unha cuestión clarísima. Se agora que se está falando tanto pois, da ampliación do Xacobeo, claro, ampliamos o Xacobeo, vamos a poñer un obxectivo. O obxectivo fundamental, é que tamén poidamos, a través do Xacobeo, facer políticas activas de conseguir emprego para a xente que reside naqueles lugares onde se vai celebrar o Xacobeo, que teñan e que deixe infraestructura e pouso e capacidade e productividade nos tecido industrial, cultural, no tecido de todo o que ten que ver co turismo na sociedade. Entón, é exactamente igual. Eu creo que é difícil, está complicado e insisto que esta crise fixo aflorar moitísima economía sumerxida que había, moita dela feminina da que non se tiña constancia, pero ou da que sí denunciaron algúns sindicatos, pero que parece que outras persoas parecía que non sabían da súa existencia. É certo que é complicado, pero é unha cuestión de prioridades. Por iso decíamos que os orzamentos de 2021 non poden ser uns orzamentos que simplemente trasladen o que se fai habitualmente. Había estas partidas, agora, por exemplo, en protocolo prácticamente non hai gastos, agora hai cantidade de gastos relacionados tamén con festas, tamén con certas actividades promocionais que non se van poder facer, e o tema é saber colocar e situar en primeiro momento esas medidas de fomento do emprego que son posíveis, que son factíveis, pero decidir que aí é onde se dirixen. Estes teñen que ser uns orzamentos sociais e uns orzamentos xeradores de emprego, e uns orzamentos que eliminen, que teñan claramente unha referencia de eliminar as desigualdades de xénero. É difícil, sí, pero é factível se se planifica con tempo e se non se fan, que é o que a nos dá impresión, uns orzamentos, xa digo, rutineiros, que pensados non para esta etapa COVID, non? Pois non hai máis cuestións, deixámoslo aquí.